presentamos a instalación que coído da exposición de Picasso no cómic, solicitounos a Fundación, na que pretendía interpretar mediante inteligencia artificial todas as etapas e os estilos de Picasso. A instalación é unha mostra clara da Fundación de romper barreiras, de unir tecnoloxía e arte dentro dun mesmo espacio, dentro dun mesmo evento. A instalación funciona mediante redes neuronais. As redes neuronais é o sistema máis sofisticado de inteligencia artificial e o que máis se parece ao proceso de aprendizaxe humano. Foron seleccionadas obras clave e procesadas para convertir a cor, a textura, o dibuixo en código. O proceso, digamos, na etapa clásica de clasicismo e na etapa azul é máis doado e máis rápido. Na medida en que empezamos a romper a figura co cubismo, o proceso require da introducción de imaxes en paralelo e de unha deconstrucción, digamos, que é moi similar a que probablemente os artistas traballan, digamos, para chegar a ese resultado.